O futuro industrial de Galicia debátese arestora. En Madrid, o secretario de Estado de Enerxía exponlle a Conselleira de Economía a potencia eléctrica coa que poden contar nos próximos 5 anos as iniciativas empresariais que aspiran a desenvolverse na comunidade. Entre elas está a de Altri en Palas de Rei. Lorenzana di que os proxectos son claves para que Galicia medre. Que nos xogamos o futuro industrial e o futuro enerxético e, polo tanto, o futuro económico da nosa comunidade nos próximos anos. Agora mesmo temos moitas inversións pendentes de poder ter unha conexión eléctrica. David Sánchez sentará no banco dos acusados por tráfico de influencias e prevaricación. A audiencia de Badaxoz rexeita o recurso do irmán do presidente do goberno e envíao a xuizo cando o secretario xeral dos socialistas en Extremadura, Miguel Ángel Gallardo. Están acusados de cometer irregularidades na contratación de Sánchez como director de artes escénicas da institución. En ceviche, como ingrediente principal dun paté ou en empanada, o sector galego do mexillón demostra o versátil que é este molusco na cociña e reivindica a súa calidade, certificada co selo de denominación de orixe protexida. Marruecos empeza a producir mexillón, Nueva Zelanda empeza a producir mexillón. Como non nos unamos dentro dun sello e garanticemos un origen ou tal, as cousas podense complicar un pouco. Cando un consumidor o que busca é ter un produto 100% galego, o que ten que buscar é o selo do Consello. Saúdos, boas tardes. O futuro industrial de Galicia debátese arestora en Madrid na reunión entre o secretario de Estado de Enerxía e a conselleira de Economía. A xuntanza prodúcese horas despois de coñecer que o Goberno Central denega a conexión da rede eléctrica a Altri. María Cheda, que máis sabemos desta reunión? Pois polo de agora, a xuntanza continúa, estáse alongando durante máis dunha hora e media. A conselleira acudiu a Madrid para coñecer con que potencia conta Galicia para os seus proxectos industriais. Está en xogo o futuro enerxético e económico galego porque aínda quedan moitos investimentos pendentes. O que xa sabemos que non contará co apoio do Goberno Central e Altri adiantouse onte o secretario xeral dos socialistas galegos facendo un anuncio 24 horas antes desta reunión entre os máximos responsables. A Xunta coñeceu esta noticia, pero non pola vía oficial. Hoxe o delegado do Goberno desmárcase tamén das palabras de Gómez Besteiro e dende a empresa eluden facer comentarios dunhas declaracións particulares. Galicia quere coñecer con que potencia eléctrica conta pros distintos proxectos claves, segundo a conselleira de Industria María Jesús Lorenzana, pro futuro industrial e enerxético do país. Sinalamos 15 zonas de Galicia que consideramos estratégicas que agora mesmo teñen escasa ou nula potencia eléctrica e que, polo tanto, precisan dese reforzo para que sexa posible que se instalen novas industrias. O Goberno aínda non desvelou que proxectos industriais van contar con financiamento. Un dos que o solicitou é Altri pro proxecto de Palas de Rei. Precisa a construción dunha subestación eléctrica e o enganche necesario para a factoría. Dende Greenfiber aseguran que descoñecen a decisión do Goberno e tampouco responden a avaliacións personais referíndose a José Ramón Gómez Besteiro. Non fago ningún tipo de anuncio gubernamental, que non é o meu papel, pero en todo caso, ao non cumplir con esos requisitos, eu creo que está fora dese mecanismo de ampliación da rede eléctrica para os vindeiros 5 anos. Gómez Besteiro avanzaba onte que o Goberno negaba o permiso de conexión eléctrica a Altri. O delegado do Goberno en Galicia, Pedro Blanco, evitou apoiar esas declaracións. Hoxe pola mañá vamos a ter reunión e aí o propio secretario de Estado dará as explicacións oportunas e as comunicacións pertinentes. Dende o BNG e á espera do que comunique o Goberno. Si se confirma, nos parece que será unha buena noticia. Dos plans enerxéticos do Goberno tamén está pendente o proxecto de Ence nas Pontes, aínda que a súa situación é distinta. E aproveita infraestructuras xa existentes, non hai que investir en un só céntimo. E un apuntamento máis que atingue os proxectos industriais en Galicia. O Consello de Ministros acordou presentar recurso de inconstitucionalidade contra a Lei de Medidas Fiscais de Galicia e a norma que prevé, por exemplo, a repotenciación dos parques eólicos ou as compensacións ás zonas que os acollen. No eido social tamén se recurre a unificación de trámites para axilizar a concesión dos graus de dependencia.
A propuesta del Ministerio de Política Territorial se ha aprobado la interposición de 2 recursos de inconstitucionalidad contra, en este caso, la Ley de Medidas Fiscales y Administrativas de Galicia y también la Ley de Medidas de Fomento de Comunidades Energéticas y Autoconsumo Industrial en Aragón. Os trens pasan xa dende hoxe polo túnel de Oural, unha das pezas fundamentais da futura conexión entre Lugo e Ourense, que está en proceso de renovación. Foron 4 anos de obras e 50 millóns de investimento, Andrea. Sí, efectivamente, fito histórico para a circulación ferroviaria de Lugo, a apertura deste túnel de Oural, que dende hoxe xa está aberto ao tráfico ferroviario. Como ben dicías, foron 4 anos de obras e máis de 50 millóns de euros en investimento para a construción desta infraestrutura que ten como finalidade a conexión de Lugo para esa futura conexión de Lugo coa alta velocidade. Esta obra está contemplada dentro dun plan de renovación integral do corredor entre Lugo e Ourense, que pasa por Monforte, que tamén contempla outras actuacións como a renovación de algunhas estacións ferroviarias como a de Sarria, a Monforte e mesmo esta de Oural, a eliminación de pasos a nivel, a electrificación de algúns tramos como este do túnel que aínda está por realizar e tamén a construción desa estación intermodal de Lugo que, igual que ese tramo entre Monforte e Lugo, está previsto que estea rematado para finais de 2026. A Universidade de Vigo quere crear un centro de investigación do mar de referencia onde estaba a antiga escola de transmisións e electricidade da Armada AETA. A Xunta cedeulle hoxe á Universidade 2 edificios que permiten avanzar neste ambicioso proxecto. O edificio Morse e o inmoble de enfermería súmanse ao Faraday, que a Xunta xa lle cedera con anterioridade á Universidade de Vigo. A intención é crear nas instalacións da ETEA, a antiga Escola de Transmisións Electrónica da Armada, un centro de investigación dos océanos. Para isto vanse trasladar aquí a Facultade de Ciencias do Mar e o Centro de Investigación Mariña. Esperamos que no seu día isto sexa unha praza icónica con edificios icónicos que calquera investigador de ciencias do mar do mundo teña envexa e quera vir aquí. Alfonso Rueda garantiu o apoio á Universidade Galega. A través do Plan de Financiamento Universitario 2022-2026, a Xunta destinará preto de 3.100 millóns de euros ás 3 universidades. A través dese plan de infraestructuras que acordamos, que foi no seu momento pioneiro tamén en toda España, entre unha comunidade autónoma e as súas universidades públicas, para que as 3 universidades, e por tanto tamén a de Vigo, poidan ir non só rehabilitando os edificios que estiven oportunos, sino tamén facendo novas construcións. Rueda pediulle ao Concello de Vigo que asine o convenio para urbanizar esta contorna, na que tamén estará a residencia da Fundación Amancio Ortega. E continúa o debate sobre os fallos rexistrados nas pulseiras antimaltrato. Segundo os últimos datos do Ministerio de Igualdade, hai activas en España 4.515. Galicia é a cuarta comunidade con máis dispositivos en funcionamento, 259. O Goberno respalda a ministra de Igualdade mentres o PP pide a súa dimisión. O Goberno quere mandar unha mensaxe de tranquilidade. Las pulseras funcionan bien y salvan vidas todos los días. Recoñecen, iso sí, que houbo fallos. Ninguna tecnología es infalible. Pero agardan mellorala cando se volva a licitar o contrato o ano que ven. A anterior concesión é da época de Irene Montero e Podemos sae na súa defensa. Estamos ante una campaña de desinformación de la derecha política, mediática y judicial. O PP pediu este martes a dimisión da ministra de Igualdade por desoír, din, as queixas que lle trasladaron xuíces, vítimas e traballadores do servizo. Esto es negligencia criminal. Todo el respaldo a la ministra de Igualdad. Nesa sesión do Senado tamén participaron as comunidades autónomas, pero só as do PP. As socialistas non asistiron. A conselleira galega pediu máis recursos. Necesitamos más medios y más recursos, algo que parece especialmente difícil en un momento en el que no hay ni se le esperan presupuestos generales del Estado. Pedimos acciones concretas como la reforma del sistema Biogen. O delegado do Goberno en Galicia asegura que o sistema Biogen funcionou correctamente na nosa comunidade. Estáse vendo cales foron as disfuncións que ao parecer foi no traslado de datos, pero pouco máis. O Consello Xeral do Poder Xudicial si alertou o Ministerio de Igualdade de fallos coas pulseiras detectados por xuíces en Galicia.
Os abogados de oficio alertan de que está en risco ese servizo público, a xustiza gratuita para as persoas con menos recursos. Denuncian que se van a acabar os voluntarios que prestan eses servizos porque non teñen salarios, senón un pago chamado indemnización. Non cotizan por eles, nin teñen dereito a paro, nin a vacacións. A xustiza pública está en risco. Vai chegar un momento que vai entrar ao colapso, porque cada vez somos máis os traballadores que prestamos este servicio que xa non o podemos soster. Chegou a pasar en Lalín, onde todos os traballadores do servicio público se deron de baixa e resulta que unha compañera que se dedicaba á xestión inmobiliaria a chamaron para facer unha guardia de detidos. O irmán de Pedro Sánchez se dará no banco dos acusados. A audiencia de Badaxoz rexeita o seu recurso e manda o a xuízo pola presunta creación dun posto de traballo específico para el na Deputación. Está acusado de prevaricación e tráfico de influencias. No caso, hai 11 investigados, entre eles o exsecretario xeral do PSOE en Extremadura, Miguel Ángel Gallardo, que tamén vai ser xulgado. E sobre o xuízo, a David Sánchez falou a voceira do Goberno. Pilar Alegría di que respecta as decisións xudiciais, mentres a voceira do PP no Congreso, Esther Muñoz, opina que Sánchez debe dar explicacións sobre a causa contra o seu irmán. Lógicamente, el respeto. Se lo vengo trasladando rueda de prensa tras rueda de prensa. Y en esta cuestión la respuesta va a ser la misma. Máximo respeto a las decisiones judiciales. También les diré toda la confianza y esperanza de que la verdad se abra camino y ponga las cosas en su sitio. El presidente del Gobierno, ni nadie de su entorno, ni el Gobierno, ha dado ni una sola explicación. ¿Es verdad que su hermano vivía en Moncloa mientras decía que vivía en Portugal para tributar menos? ¿Es verdad que el hermano del presidente del Gobierno hacía uso de las instalaciones de Moncloa para su beneficio particular? Preocupación no norte de Europa coa incursións de drons no espazo aéreo. Despois de Polonia e Estonia, agora Dinamarca e Noruega tiveron que pechar o espazo aéreo por presenza de drons que se sospeita que poden proceder tamén de Moscova. A OTAN advírtelle a Rusia que vai utilizar todos os medios militares disponibles para repeler ese tipo de incursións. As guerras en Gaza, Ucraína e Sudán están marcando as intervencións no debate xeral da ONU que se celebra en Nova York. O rei Filipe VI representa a España ante a comunidade internacional e defende o papel das Nacións Unidas no contexto complicado que vivimos. Un momento crucial que no admite vacilaciones y que exige de todos una cooperación firme, solidaria, eficaz. España quiere actuar y encara este 80 aniversario, este 80 periodo de sesiones, con la convicción de que el multilateralismo inclusivo y reforzado es la herramienta más eficaz para responder a los grandes desafíos de nuestro tiempo. O Goberno aprobou o decreto de embargo de armas a Israel, pero inclúe unha cláusula que lle permite facer excepcións de interese nacional. Sumar adianta que pedirá eliminala na tramitación parlamentaria. Estas 9 medidas en su conjunto se van a ejecutar de manera inmediata. 2 semanas despois aprobouse a última o decreto que consolida o embargo total de armas a Israel. Inclúe o bloqueo do tránsito de combustible para as Forzas Armadas e a prohibición de importar produtos dos asentamentos ilegais dos territorios ocupados. Es un paso contundente, lo que hacemos es agotar todos nuestros márgenes de actuación y esperamos que esto sea así recibido por los grupos para darle paso. Pero o Goberno incluiu unha excepción a este embargo que se podería activar polo Consello de Ministros por cuestións de interese xeral nacional. O texto entrará en vigor, pero deberá ser consolidado polo Congreso nun máximo de 30 días. E alí, Sumar pedirá eliminar esta excepción. Yo aspiro a que la norma dé de sí un embargo total. Menos confianza teñen en Podemos. Necesitan redactar algo que parezca un embargo de armas, pero que no sirva para nada. A aprobación do decreto coincide co 80 aniversario da ONU. O presidente do Goberno adianta que esta non será a última medida de presión a Israel. Exíxelle a Nacións Unidas adoptar medidas contundentes. Y en nombre de la dignidad humana tenemos que parar esta matanza ya. Pedro Sánchez cree que chegou o momento de que Palestina pase a formar parte das Nacións Unidas.
E vemos algúns datos de compra de armas a Israel. En maio deste año, España mercou o 78% das armas e municións de Israel que entraron na Unión Europea. Son datos da Secretaría de Estado de Comercio que depende do Ministerio de Economía. Por este armamento, o Goberno pagou 6 millóns de euros. E se lle sumamos os vehículos blindados, son máis de 6,5 millóns. Hamas difunde un segundo vídeo do refén israelí Alon Oel, secuestrado nos atentados do 7 de outubro no Festival de Música no que foron asasinadas máis de 1.200 persoas. O grupo armado insta a poboación e a súa familia a manter a presión sobre o goberno de Netanyahu para asegurar a súa volta a casa. Nas imaxes, o mozo aparece vestido con camiseta negra e pídelle ao primeiro ministro que garanta a liberación de todos os reféns que aínda seguen secuestrados. A crise na Franxa de Gaza motivou un desencontro no Parlamento de Galicia. O Grupo Socialista pediu guardar un minuto de silencio polas vítimas. O presidente da Cámara tivo que recordar que para esas manifestacións é preciso un acordo unánime de todos os grupos e que neste caso non se producirá. Pediulle o voceiro socialista que iniciara esas conversas esta mesma tarde para poder tomar unha decisión. Se a voluntad está, bueno, fale, non, ese non ha de ser a disculpa, non ha de ser a disculpa. O que tampouco estamos ante unha situación que nunca se deu, que é dirixir un escrito á mesa da Cámara para pedir que se guarde un minuto de silencio. Isto é histórico, nunca pasou. E como é histórico, nunca pasou, pois o normal é que se reflexione e que se chean. E tampouco, non sei, sigo sin alcanzar a comprender por que non falaron previamente cos portavoces. En este pleno do Parlamento quedou rexeitada unha proposta do BNG para crear unha comisión de investigación sobre os incendios forestais deste verán. Contaron co apoio dos socialistas, non do Grupo Popular, que está convencido de que a oposición non pretendía investigar nada senón tensionar a sociedade. E que farían se se lles mete diante un autobús ou entrar nunha rotonda? Ou se lles ven de fronte outro coche nunha vía dun só carril? Pois se queren sacalo o carné de conducir, terán que saber reaccionar a eses vídeos con situacións de risco como estas. Nuns minutos vemos os cambios que prepara a DXT no exame teórico. A Policía Nacional rescatou 5 mulleres que estaban sendo explotadas sexualmente en varios pisos de Toledo e Madrid. Hai 8 detidos, entre eles os 3 líderes da banda que xa entraron en prisión. Todos eles están acusados dos delitos de explotación sexual contra os dereitos dos cidadáns estranxeiros e contra a saúde pública. En Badalona detiveron outras 4 persoas acusadas de explotar sexualmente a 18 mulleres en 2 pisos. Os detidos son 2 homes e 2 mulleres investigados por varios delitos, entre eles tráfico de seres humanos e agresión sexual. A Garda Civil e a Axencia Tributaria desmantelaron unha banda internacional de narcotraficantes que operaba dende a illa de Tenerife. Os axentes detiveron 34 persoas en 7 provincias distintas, entre elas as de Pontevedra e a Coruña. A banda tiña un laboratorio clandestino polo que pasou boa parte das 2 toneladas de cocaína intervidas na redada. E aquí en Galicia abrimos a información de sucesos en Santiago, onde este mediodía morreu atropelado un ciclista. Tiña 78 anos e un coche alcanzouno nunha rotonda, Iria. Pois aínda se descoñecen as circunstancias concretas nas que se produciu este tráxico accidente en que perdeu a vida un ciclista de 78 anos. O que si sabemos é que o home circulaba coa súa bicicleta por este vial das inmediacións do Hospital Clínico de Santiago co Campus Sur cando foi embestido por un coche a iso das 12:15 da mañá cando ia coller o desvío do barrio de San Lourenzo. Ata este punto se desplazaron equipos de emerxencias e tamén os bombeiros de Santiago, pero nada puideron facer para salvarlle a vida a este home. Arestora, como vedes, o tráfico continúa cortado nesta zona de Santiago e os axentes investigan in situ o que puido ter pasado para que se producira este tráxico atropelo en que, como lles dicimos, perdeu a vida un ciclista de 78 anos aquí nas inmediacións do Campus Sur de Santiago.
Tamén acabou de forma tráxica a busca de Celso Pérez Regueiro, o veciño de Sada de 73 anos, desaparecido o venres. No quinto día de rastrexo atoparon un cadáver e a familia xa o identificou, Sabela. Antía, agora mesmo acaba de chegar a funeraria, están levando neste momento en directo os restos mortais de Celso Pérez, de 73 anos. Foi atopado ás 12:15 deste mediodía, a uns 3 kilómetros de aquí. Estaba nunha zona dunha cala de bastante difícil acceso. Recuperar o seu corpo costou un par de horas e foi, ademais, recuperado por mar. Foi a lancha da Garda Civil a que recuperou ese corpo de entre as rochas. Agora o acaban de trasladar ata aquí, ata o porto de Sada. Viamos o forense, agora acaba de chegar, pois tamén xa non vemos na imaxe, acaba de chegar tamén a funeraria, trasladar estes restos mortais. Agora a autopsia determinará exactamente que foi o que lle pasou. É posible que caera, el saíra o venres da súa casa daqui de Sada, a uns 4 kilómetros aproximadamente onde foi atopado o seu corpo sen vida. Saía a coller castañas, comentaban que estaba moi ben físicamente, que adoitaba facer percorridos moi longos camiñando de ata 20 kilómetros por día, pero tiña un inicio de demencia, principio de Alzheimer, iso puido desorientalo. A cousa é que non se sabe que foi o que pasou, pero este home faltaba da casa desde o venres pola tarde e agora acaban de recuperar os seus restos mortais. A familia de Joel Quispe, o mozo asasinado na Coruña na madrugada da noite boa de 2023, di que está aliviada porque despois de case 2 anos a xustiza lles dá razón. Os 3 implicados na pelexa van ser procesados por asasinato e non só o que presuntamente lle asestou a coitelada mortal ao seu fillo. Día a día luchar, estar al pendiente a que se haga justicia, es duro. Para mí es muy duro. Es un alivio para mí. Sí que ese dolor no me lo van a quitar, pero por lo menos son juzgados por asesinato. É o sentir de Maritza, a nai de Joel Quispe, que acolle con alivio e satisfacción a noticia do procesamento por asasinato dos 3 implicados na lea da madrugada do 24 de decembro de 2023. Un como autor do crime, outro como cooperador e o terceiro como encubridor do delito de asasinato. Nos decíamos que isto é un asasinato porque a forma de causar a morte a Joel foi cunha circunstancia agravante, que era esa alevosía, tanto por desvalemento como sorpresiva. E precisamente esa alevosía por fin ben recollida nese auto de apertura de xuízo oral. Con todo, a familia insiste en que non todos os participantes na lea serán xulgados desta volta. O que temos probado que son estos 3 máis os outros 2 do outro grupo, nunha única unidade de acto. Esta causa, por un delito de lesións contra outros 2 mozos, segue en fase de instrucción. Si está previsto que o xuízo oral contra os 3 procesados por asasinato, que se vai celebrar con xurado popular, comece no primeiro semestre do 2026. A Audiencia de Pontevedra acolleu hoxe o xuízo contra o estradense acusado de violar presuntamente a que era a súa parella. Segundo o recollo escrito da Fiscalía, mantiña unha relación sentimental coa denunciante e en ocasións quedaba a dormir no domicilio dela. O 15 de agosto de 2023, contra a súa vontade e co fin de satisfacer o seu ánimo libidinoso, agarrouna e tirouna contra a cama para acabar violándoa. O acusado foi o primeiro en declarar, insistiu na súa inocencia e tanto el como a súa defensa pensan que a acusación responde a un afán vingativo derivado dos ciúmes pola ruptura sentimental. Destacou tamén que a suposta vítima xa foi condenada por un delito de denuncia falsa. Na vista tamén declarou a vítima tras unha pantalla o axente policial que recolleu a denuncia e a exmuller do acusado e por videoconferencia a médica forense do Imelga. A Fiscalía mantén a súa petición de 14 anos de prisión por presunta violación e un delito leve de lesións. O xuízo quedou visto para a sentenza. En Portugal están moi preocupados polos índices de adición ao xogo. O seu Parlamento debate se limitar ou non a publicidade das apostas en liña e tamén como poñerlle freo á popular lotaría instantánea da Casa de Apostas do Estado, Brais. Este é un dos xestos máis habituais para moitos portugueses cada día. Coñécese como raspadiñas e o tipo de lotería máis lucrativo para o Estado e alrededor de 100.000 portugueses presentan compartimentos de risco asociados a este hábito. Eso apunta do iceberg porque son aínda máis os problemas asociados ao xogo online que pechou o ano pasado con cifras de récord, con case 5 millóns de xogadores rexistrados nunha poboación que non chega aos 11 millóns. Por iso, o Partido Progresista Libre presentou ante o Parlamento unha iniciativa para limitar a publicidade e campañas por parte de casinos e de casas de apostas
online. Proporan tamén impedirlles determinados patrocinios tan habituais como en equipos de fútbol, porque argumentan iso axuda a limpar a súa imaxe. Outra das propostas pasa por aumentar as advertencias sobre o risco de adición que xeran este tipo de xogos. A cuestión comezará a ser discutida esta mesma semana no Parlamento. Vengo de Venezuela, tengo ya 2 años y medio aquí en España. Y no he logrado conseguir trabajo en el área donde yo estuve trabajando ya en la parte de comercio internacional y logística e importación. Non quero pensar que a idade sexa un hándicap que sexa negativo para nós, estamos a ver que é complicado. Atopar traballo é máis difícil o pasar a barreira dos 45 anos, e máis aínda no caso das mulleres. Pero hai empresas que sí buscan traballadores con máis madurez e experiencia. Nos minutos escoitamos os consellos dos expertos na Feira de Emprego Senior que se celebra na Coruña. E presten atención, se teñen previsto sacar o carné de conducir nos próximos meses, porque a DXT prepara cambios no exame teórico. O máis importante, a incorporación de vídeos curtos con situacións reais na estrada para que o alumno demostre se sabe como actuar en momentos de risco. Alejandro. Sí, pois o novo exame teórico manterá a estrutura habitual con 30 preguntas e un máximo de 3 fallos, pero a partir do mes de outubro incorporará novas modificacións, como por exemplo novas preguntas sobre os novos sinais de tráfico que foron aprobados en xullo deste ano, pero a innovación máis importante chegará a partir do ano 2026. Do mesmo xeito que fan noutros países europeos, o exame incorporará vídeos curtos con situacións reais de risco para saber como actuaría o aspirante ante imprevistos. Deste xeito, a DXT busca que os futuros condutores non se limiten únicamente a estudar as respostas, senón tamén que entendan a normativa vixente. Vídeos como este de situacións reais de risco ao volante para poder aprobar o carné de conducir. Será o ano vindeiro cando entre en vigor o novo exame teórico co que a Dirección Xeral de Tráfico busca mellorar a preparación dos aspirantes e reducir a sinistralidade. A idea é boa, o espírito da idea é boa porque ao final é que a xente se acostume a levar unha situación, non unha pregunta de test estática, que ti cando conduces non tes cousas estáticas nin A, B ou C, tes que interpretar unha situación. Es correcto tamén este tipo de examen para que sea más un examen más reflexivo a cara al alumno, no sea tan mecánico, ¿no? Porque llegamos a un cierto punto que si es tipo test a veces ya ni leemos la pregunta. Manterase o formato de 30 preguntas cun máximo de 3 erros e incluiránse vídeos curtos con imaxes de diversas situacións nas estradas. Como avance, a partir de outubro os exames incluirán os novos sinais de tráfico. La señal, como en sí, no varía mucho, ¿no? Pero sí que hay señales nuevas de todo. Entonces, bueno, en ese caso sí que es bueno, pues si hace falta ir a la página web de la DGT y ver las nuevas señales y saber qué es lo que nos quieren decir, ¿no? Os futuros conductores son optimistas. Sí, me va a tocar y me parece buena idea. Si es para que la gente modere mejor la forma de conducir y nos va a convenir a todos. Los vídeos también ayudan, por lo que comentan los chicos. Que nos vaya súper bien. Dende a DXT non falan de datas concretas para a entrada en vigor do novo exame con vídeos. Estiman que sexa ao longo do 2026 para que as autoescolas adapten os temarios e a metodoloxía. O debate sobre a suposta relación entre o paracetamol e o autismo revívase pola postura do goberno de Donald Trump, pero a comunidade científica descarta de forma atallante ese vínculo. Insisten en que este fármaco segue a ser a opción máis segura durante o embarazo e alertan tamén do prexuízo deste tipo de afirmacións sen base científica. Cada vez se diagnostican máis casos de autismo, pero nada ten que ver, insisten os expertos, co paracetamol. Las mujeres tenemos una edad gestacional mucho mayor, estamos expuestos a una contaminación, a tóxicos ambientales, que todo eso son factores que hacen que el riesgo del aumento de estas patologías sea mucho mayor, pero no asociado a la toma del paracetamol. O consumo deste fármaco durante o embarazo está avalado pola Axencia Europea do Medicamento, que insiste, igual que a OMS, en que non existen evidencias científicas sobre esta relación. Todo eso está muy analizado, muy estudiado, con estudios que tienen un rigor científico claro y que hace que decir este tipo de cosas atenten contra cualquier tipo de ciencia y de rigor científico. O paracetamol din é a opción máis segura a día de hoxe para combater a dor e a febre durante a xestación, que sí poden pôr en risco a nai e o feto. Estudios avalan que es mucho mejor
el beneficio del paracetamol que el riesgo de no tomarlo y de tener un proceso infeccioso con un estado febril, por ejemplo, de más de 24 horas, que eso sí que supone un riesgo tanto por aumento de la tensión, aumento de la vulnerabilidad inmune. Alertando o prexuizo que poden causar declaracións sen base científica din como a feita pola administración Trump. E atendan a este dato. En Galicia, o 60% dos parados teñen máis de 45 anos. Ten que ver co envellecemento da poboación, pero tamén con que a esas alturas da vida resulta un pouco máis difícil acceder a un posto de traballo. Do 62% dos desempregados que en Galicia teñen máis de 45, o 60% son mulleres, como Rebeca, que leva xa anos buscando darlle unha volta á súa traxectoria profesional. Estiven opositando para a Xunta de Galiza durante 2 anos e medio e non puden conseguir a praza. E levo 1 ano e pouquiño buscando emprego e, bueno, a verdade é que cuesta bastante. Non quero pensar que a idade sexa un hándicap que sexa negativo para nós, estamos a ver que é complicado. Entre os desempregados sénior hai tamén máis parados de longa duración e máis traballos cortos. Es que no tienes ofertas para el área donde tú estás graduado realmente, porque eso es lo que me he dado cuenta yo aquí, que hay que buscar trabajo para lo que salga y tienes que ingresar a donde te llamen. Luís ven de Caracas, é diplomado en Comercio Exterior e en xullo rematou o seu último período de emprego na chacinería dun supermercado. Un porcentaxe elevado de inmigrantes, algúns cunha cualificación elevada, outros cunha cualificación un pouquiño menor, e o que intentamos sempre é intentar cuadrar a oferta e a demanda. Nos encontramos tamén que hai moitas empresas que non dan coberto os seus postos de traballo. Máis de 60 empresas para as que contratar maiores de 45 non é problema. Os perfiles senior, digamos, xa teñen moito máis compromiso, máis experiencia, máis responsabilidade. Unha sensación de máis tranquilidade, seguridade ou confianza. A feira é tamén unha oportunidade para o corpo a corpo da entrevista de traballo. O profesorado galego contará cunha oficina de asesoramento para lograr máis autoridade e maior protección. Anunciouno o conselleiro de Educación na Cámara Galega, onde compareceu para informar sobre as medidas adoptadas ante o inicio do novo curso escolar. Informado e protexedo diante de ameazas, falta de respeto ou calquer tipo de agresión verbal, física, digital. Vamos facer de xeito inmediato, vamos a crear esta nova oficina a través da lei de acompañamentos. Isto vai a reforzar a súa posición e vai lanzar un mensaxe nítido a favor da autoridade e a favor do respeto cara ao profesorado. Bruxelas debate sobre a futura política agraria e pesqueira e a proposta da Unión Europea non gusta. O sector primario galego di que está en perigo a súa supervivencia. Sobre a mesa hai recortes que van do 20 ao 60%. Nuria. Si, o rexeitamento é unánime, non só aquí en Galicia, tamén no resto de España, e é que esa nova proposta suporía na práctica o desmantelamento do modelo actual da PAC. O novo fondo asignaríase a cada un dos estados e serían estes os encargados de repartilos. Pro sector do campo suporía un recorte, cifrase en torno ao 20%, non habería subvencións para desenvolvemento rural e poderían na práctica pechar moitas explotacións como esta. Pro sector do mar o escenario non é mellor e aínda máis pesimista, poderían chegar ao 60% os recurtes e comprometeríase a descarbonización dos buques. O actual modelo de repartición das axudas da PAC pode desaparecer no 2028. A Comisión Europea quere crear un fondo único para campo e pesca e para cada Estado membro. Supón unha emenda á totalidade do que era a política agraria común ata ahora, de feito porque perde o de común, pasan a ser fondos que se van a repartir aos estados para que despois cada un xestione un pouco como queira. Mudaría o modelo e o orzamento. Galicia deixaría de recibir uns 76 millóns de euros anuais. No campo xa falan de peche de explotacións. O relevo xeracional é moi complicado. Se encima non hai unha compensación económica que de algún xeito incentive ese relevo, pois, lógicamente as explotacións desaparecen e o campo desaparece. Tamén está en perigo a renovación da frota e a súa descarbonización. Eso require barcos novos, e evidentemente con ese fondo de 2.000 millóns vai ser un fondo moi irrisorio, non nos vai a chegar absolutamente a nada. Ambos os dous sectores queren fondos propios, alertando o impacto destas medidas na autonomía alimentaria. Non vamos a entrar en ese xogo diabólico de loitar
irmáns contra irmáns, os agricultores e os gandeiros teñen todo o noso respeto e o que temos que facer estrategias conxuntas. Quedan 18 meses de duras negociacións para mudar o rumbo do novo regulamento. A denominación de orixe Mexillón de Galicia, a primeira dun produto do mar en Europa, cumpre 18 anos afrontando dificultades. A produción caeu un 30% nos últimos anos e só unha pequena parte do molusco leva o selo de calidade. É un aniversario agridoce, como este ceviche. A denominación de orixe celebra a maioría de idade preocupada pola caída da produción, un 30% menos que hai 3 anos, e sen estudos concluíntes. Puede ser debido a un exceso de lluvias que dulcifica el agua, puede ser debido a corrientes, puede ser debido al propio cambio climático, y yo entiendo que además lo lógico es que sea debido a una conjunción de muchos factores, aunque me gustaría pensar que es un tema cíclico. Hai menos mexillón e pouco en porcentaxe unido á denominación de orixe. Só o 10% do que sae das rías leva a certificación. Nós o problema que temos é que non estamos escoitando, ou ata o de agora non estábamos escoitando dese xeito ao consumidor final. O consumidor final hai que facilitarlle a idea de que mexillón galego é só se pode garantizar 100% aquel que vai co sello de Mexillón de Galicia. Por iso, o Consello Regulador insiste en promocionar a súa marca. Hai razóns de sobra. Marruecos empeza a producir mexillón, Nueva Zelanda empeza a producir mexillón. Como non nos unamos dentro dun sello e garanticemos un origen ou tal, as cousas podense complicar un pouco. Mira, aquí temos varias ideas que demostran que o mexillón de Galicia é a auténtica navalla suiza. A navalla suiza da nosa gastronomía, como por exemplo este paté. Porque ao final en Galicia temos o mellor produto e como temos o mellor produto podemos facer o que queiramos con el. Porco mexillón e ouro laranxa de boa parte da costa galega. Máis de 3.000 bateas, máis de 11.000 persoas ocupadas no sector. Reúne estes días os principais países produtores e comercializadores de kiwi para celebrar a 40ª edición do seu Congreso Internacional. É a terceira vez que este simposio recala en Galicia, a maior produtora de kiwi dentro do Estado español. É moi importante que se celebre aquí en Galicia porque está congregado todo o sector do kiwi, dende hemisferio sur, como sería Chile, Nova Zelanda, Sudáfrica, hemisferio norte, onde estamos lógicamente España, representada principalmente por Galicia, Portugal, Grecia, Italia, Estados Unidos, Francia. Entre todos representan o 90% dos produtores a nivel mundial que garanten froita fresca nos mercados durante todo o ano. Somos complementarios, al ser hemisferio sur, su verano es nuestro invierno y nuestro invierno es su verano, con lo cual tenemos 6 meses de diferencia. Por esa razón el kiwi lo puedes encontrar en todos los días del año. Alrededor de 40 profesionais entre delegados e observadores están analizando a situación global do sector, buscando solucións conxuntas a desafíos comuns. Estamos falando do problema do relevo xeracional, estamos falando do cambio climático, estamos falando das competitividades dos mercados, que temos que as empresas temos que coller tamaño, temos que crecer, e tamén o tema das plagas ou posibles problemas que poden afectar, porque ao final o que afecta nunha zona vaise acabar estendendo a outra zona, lamentablemente. O Congreso está organizado pola principal empresa galega produtora de kiwi xunto coa Asociación Española, que está dando os seus primeiros pasos para aglutinar todos os produtores do país. E o que non pode faltar na mesa no San Froilán é o polvo. E nos mercados de Lugo notan como repuntan as vendas a poucos días das festas. Fresco ou conxelado, moitos aproveitan para mercalo antes de que se dispare a demanda. Este polvo fresco procedente da lonxa da Coruña foi limpado e vendido á primeira hora da mañá na Praza de Abastos de Lugo. Malia pesar case 3 kilos e valer cada un deles uns 24 euros, durante as festas do San Froilán non vai faltar na mesa da súa compradora. Na miña casa, por exemplo, cómprase antes, bastante antes, porque por esas fechas ou non hai ou está moi caro, entonces comprámolo antes, congelámolo e está buenísimo, igual, non ten problema ningún. Pulpo galego hai pouco, aunque nos digan que hai moito, hai pouco. Somos moitos a comer, entón é millor collelo canto antes. De hecho, nós temos lista de espera. O polvo fresco vai a día de hoxe €1 máis caro que a semana pasada e mesmo pode acadar os 25 euros o kilo. Un pouco máis económico, a 23 euros, véndeno nas tendas de conxelados. Iso sí, importado de Marrocos. Eu teño todo ano o mesmo prezo, o sea que sempre teño
Si sube, claro, subencho a ti, pero normalmente entre 22,90, 23, podo andar en 20, pero eso xa o mellor despois das festas ou así que queda e tal e o queren quitar. En todo caso, que non consiga adquirir o polvo a tempo, sempre terá a opción de degustalo nas casetas do recinto feiral do San Froilán ou nalgún dos caldeiros habilitados durante as festas. Onde xa están de festa é na Guarda, hoxe hai romaría nun lugar privilexiado, o Santuario de Santa Tregra. Os centos de persoas chegaron camiñando o cume do monte para escoitar misa na ermida e a festa continúa todo o día con música e comidas populares. Como manda a tradición, centos de persoas comezan o día camiñando ata a ermida situada no monte de Santa Tegra, un percorrido cargado de devoción e de historia nun espazo natural único. É algo diferente, algo que se parece ao que sempre houbo. Os anos casi sempre subimos a pé. É moi ben, moi bonito, o día fabuloso, pasámoslo ben. As vistas... Importante para nós, Santa Tecla. E vamos camiñando a pé. É un día especial para os guardeses no que honran a súa patroa, un sentimento que se transmite de xeración en xeración. Xa somos jubilados e digamos que xa cando éramos nenos xa viñamos aquí. O sea que imagínate. É moi especial, ten moito morriña, moito cariño. Viña explicando para a miña neta que eu coa miña avoa viña a 5 da mañá. Ademais de participar nos oficios relixiosos ou nas poxas, a devoción mestúrase aquí coa diversión. Comer no monte en familia é un costume. A festa, a música e o baile prolónganse durante todo o día. Unha misa moi bonita, procesión e logo romería, jaitiñas e comer e beber. Hai romería, hai troulada, hai comida campestre e a pasalo ben. Conta a tradición que os guardeses subiron ao monte no século XIV para pedirlle a Virxe que acabara coa seca. Hoxe fano por motivos diferentes, pero cun obxectivo común, manter viva esta tradición. Xa ven que día de sol teñen na Guarda e o mesmo acontece en toda Galicia. Vémolo en directo a través das cámaras web. En Santiago o ceo está completamente azul, como podemos comprobar nestas imaxes da Praza do Obradoiro. Na capital galega espéranse hoxe uns 21 graus de máxima. En Verín teñen algunhas nubes, pero tamén predomina o sol e os termómetros subirán un chisco ata os 23 graus. Lembren que poden consultar estas e outras cámaras en g24.gal. Veamos ahora aí nesa cámara de Verín algunha nube de evolución que digamos é o único lunar desta tarde, con moito sol, con moito nordés, notase o anticiclón e con temperaturas, é certo que comezan a ascender, desta hora xa estamos alrededor dos 25 graus, pois en Pontevedra, unha tarde solleira aberta, algunha nube no norte de Lugo, xa saben, sen precipitacións, pola mañá chubiscou un chisquiño e fíxense nas máximas previstas para as cidades galegas. Non é que sexan ou den moita alegría, pero é certo, despois de que onte quedáramos por debaixo dos 20 graus, case que en moitas zonas da comunidade, hoxe xa ese valor tan propio da primavera, pois xa nos afecta, xa temos desta hora. Como sempre, despois de esa información deportiva, damos todos os detalles, falamos do tempo dos próximos días. A organización do Resurrection Fest avanzou xa a algúns dos grupos que encabezarán o cartel da próxima edición a dos seus 20 anos. Volverán os míticos Iron Maiden, que xa actuaran no Resu hai 10 anos. A incombustible banda británica súmase a outras estrelas como Marilyn Manson e Limp Bizkit. As entradas pro Resurrection Fest 2026, que se vai celebrar entre o 1 e o 4 de xullo, porase á venta o martes 30 de setembro a 1 da tarde. E a 3 meses do Nadal en Vigo segue avanzando a instalación das luces. Hoxe o alcalde Abel Caballero supervisou a posta a punto dos LED nunha das figuras icónicas, o gran paquete de regalo de Gran Vía. A iluminación deste ano contará en total con máis de 11,5 millóns de luces. Nesta edición, o Concello ampliará as zonas iluminadas e anuncia cambios no tráfico para despexar as rúas de máis afluencia.
Xa saben, a información continúa en G24 e g24play.gal. E agora, os deportes. Sebi. Nos deportes, o celtismo xa entra en estado de fervedura. Quedan menos de 24 horas para que os xogadores collan o avión con destino a Alemanha e xa temos boas noticias. Marcos Alonso e Williot recibiron a alta no día de hoxe. Un momentiño e volvemos.